Hai un libro do Byung-Chul Han que eu recomendaría moitísimo, que é El aroma del tiempo, mm, un ensaio filosófico sobre a arte de demorarse. Veume á cabeza porque estiven pensando nestes días, no a conto de Bourdieu. eh, Bourdieu falou dese capital simbólico, que ten que ver co poder, que é inmediato, pero é prestado. Isto vouno dicir cas miñas palabras, non, se alguén me escoita e leu a Bourdieu e di que di, isto é a miña interpretación libre. Hai un capital simbólico que te fai dependente do poder, é prestado. É máis inmediato, non, ese capital, pero require unha adhesión, e esa adhesión, para min, é castradora do teu pensamento. Ti aí, podes ter máis difusión, vas ter a palestra, vas ter todo, mais tes que falar dentro do que está permitido. E para min é castrador do pensamento crítico. Logo hai, según Bourdieu, ese capital simbólico que se consigue por coherencia no tempo, non é inmediato, a veces incluso ten un custo porque pois hai cousas, non, que dicimos que non se entenden no momento. Non están nin ditas para entender no momento. E son parte do teu timing, así en inglés, e falan do teu posicionamento. Isto nace do pensamento propio, libre e independente, e son aquelas cousas que ti dis fora do marco e a veces fora do tempo tamén. Isto, cando se prolonga no tempo, dá nun capital simbólico que ti acumulas precisamente por coherencia no tempo. Sería como unha especie de aforro propio, non? Do teu traballo propio. Non cho dá ninguén. Non falas desde a militancia, esa liberdade. Daquela veume ao acordo El aroma del tiempo, esta idea da arte de demorarse, porque efectivamente vivimos nunha sociedade tan do inmediato, queremos dicir unha cousa e que nos dean xa o parabén, e que nos aplaudan, e isto só se consigue cando dis unha cousa que agora, neste momento, é a correcta, é do que se pode falar, é o que se pode dicir. Mas, para min, iso non ten, como dicilo, non é un pensamento propio, é falar dentro do marco, é poñerlle as túas palabras a algo, non, que está nese discurso hexemónico. Cando falamos de política, si. Logo non hai nada transformador para a sociedade, pero o que é peor, non hai nada transformador para ti en dicir algo que se vai aplaudir, porque é o correcto, porque xa alguén decidiu que isto é o que temos que dicir. E aí, ese parabén, ese aplauso, ese pin que che poñen, esa palestra que che dan, ese capital simbólico, é prestado. É prestado por ese poder, polo que sexa que nos di que isto é o correcto, é prestado dentro daquelas túas adhesións e militancias do momento. Logo non é propio. O mundo da inmediatez pode dar en que ti teñas un capital simbólico rápido, pero tamén que o perdas rápido. Onte nas redes sociais andaban aí un rollo de paradigma, vale. Se agora este é o paradigma,
e eu falo dentro dese paradigma, cando mudo o paradigma, eu teño que mudar. Ese capital simbólico non é meu. Se eu falo desde ese pensamento meu, ao mellor non recibo o parabén inmediato, pero eu non teño que ir atrás dun paradigma. A min, cando se moven os marcos, eu podo seguir nesa coherencia. E isto dá un capital simbólico que non vai ser un capital simbólico moitas veces, por iso digo eu do fracaso social, intercambiable por unha palestra que che pagan, por un premio que che dan, polo libro que che publican. Non vai ser ese capital máis burdesiano de é intercambiable polo outro capital. Pero iso si é un capital humano. É un capital que se sostén no tempo. Porque a coherencia sempre permanece. Se ti és coherente, vai haber momentos nos que vaias máis cerca do poder e vai haber momentos que vaias máis lonxe. Eu, cando falas, podes describir e podes narrar o marco e o paradigma, pódelo ver, sin deixar que te absorba. Isto é difícil, pero isto é o auténtico pensamento crítico. Unha sociedade tan apurada, tan do inmediato, as persoas non teñen capacidade de soster o malestar que está aí cando ti tes que ser fiel a ti. Si, é daquela hai unha loita co poder. Se é demasiado cómodo, quizáis tes que parar precisamente a pensar porque lle gusto tanto eu ao poder, non? Si, porque o mundo non é ideal, isto sabémolo. Hai unha cousa que Gandhi en El aroma del tiempo, el fala dunha disincronía. A idea de que no mundo actual cada momento é igual co anterior. Aí non hai nin algo que a ti te sostén, nin un obxectivo persoal. Eu aí que si que vexo que vas cos tempos e vas co discurso maioritario, porque iso dache capital simbólico. A arte de demorarse, para min, pasa porque ás veces ti calas, e calar non é sospeitoso. Cando ti dependes dese capital prestado, tes que estar sempre falando para que non che retiren o capital. Cando o capital é teu propio, trabállalo ti podes retirarte a pensar máis. Cando calas, estás, digamos que asentando o teu capital. Non é sospeitoso. A ninguén lle importa, porque ti non dependes de ninguén. E isto é liberdade tamén. A arte de demorarse é esa, é tamén a arte de saber esperar que a vida mude, si, non tanto que che dea a razón, senón que esa incomodidade, ese custo social, se acomode e ti podes seguir sendo ti, libre, pensadora, libre, autónoma, con esa autonomía emocional e intelectual que é túa, que non depende. Se ledes El aroma del tiempo, que me parece un fabuloso ensaio, esta idea de ter orde, vida contemplativa del tamén, é moi bo para ler despois, non? Comprender esa
ese momento que vivimos, non? Onde non temos esa arte de demorarnos, e logo ler vida contemplativa, que ter unha vida contemplativa é en sí a arte de demorarse. E a vida contemplativa non é ser budas, porque vivimos onde vivimos, mais sí que ten que ver con esa capacidade de observar. Aínda nun mundo tan acelerado, poder observar. E cando te paras a observar, podes dominar ese timing, porque dominar o timing chega a ser algo instintivo. Ti non tes que analizar, nin é estratéxico. Ten que ver ca túa madurez intelectual. Intelectual no sentido máis humano. Cando ti és quen de soster o malestar, non? Podes demorarte, non precisas unha validación inmediata, non precisas resolvelo todo agora, que a veces é imposible, e neses tempos contemplas. Esa vida contemplativa é unha vida de observación, análise e autoanálise. Non é un Buda, ti podes ter unha vida moi activa nesta sociedade, vivir como vive calquera, así, aparentemente, pero protexendo o máis importante que tes, que ao final é esa capacidade de pensar, non? Que ao final é a que nos vai diferenciar dun animal.